Dende hoxe ata o vindeiro 30 de abril, todas aquelas persoas que se acheguen ao Concello de Ribeira poderán visitar unha exposición colectiva integrada por unhas 40 obras dun total de 10 artistas da comarca, na súa maioría ribeirenses. A mostra organizada da man da Galería Local O Fallado recolle pinturas e fotografías de moi diversa temática. Hoxe temos aquí pois unha serie de, de pinturas, de fotografía, que está ademais moi, moi ben representada porque casi a, a maioría dos artistas son artistas de Ribeira, eu creo que, que temos que lucir con orgullo o que fai o que fan pois os nosos veciños, as nosas veciñas, e que unha vez máis pois tratamos de, de acercar a toda a veciñanza, a todo o público, pois é o, que é, é a arte, a cultura, non? Que moitas veces pois a xente lle costa acudir un pouco a vela e aquí creemos que que prácticamente lle la estamos levando a casa. Para nos supón unha vez máis pois dar visibilidade á obra que nos talleres eh, sempre está ali a expensas de que che veñan clientes ou persoas eh, afins a túa obra. Eh, o expoñera aquí no, no Concello é unha, un lujo porque sempre ten público da máis moi variado de todas as de todas as clases sociales. en todo o mundo aquí ao Concello por un motivos ou por outros, e incluso xente que non lle guste a arte pode estar atraída por o, o o entrar no no concello pois ver a exposición que xa te digo, está ben colocada, ben iluminada, é un luxo para, para os artistas barbanzanos. Ademais de Antonio Pérez, na mostra exíbense traballos de Beatriz Martínez del Campo, Santarelli, Maralla ou Novais, así como tamén de Manuel Paz, Óscar García, María Porto e Olegario San Pedro.